son unhas axudas que, inda que parezcan pequenas, unha axuda de 12.000 euros, son axudas que contribuyen de forma clara a que estas asociacións de comunidades de usuarios poidan subsistir e poidan manter ao día as comunidades de usuarios. É unha aposta da Xunta de Galicia por manter o rural vivo e por axudar a estas asociacións que tanto fan polo rural de Galicia e que dispoñen, ademais do seu tempo, sin nada a cambio. Unha pequena axuda que, ao final, que son 12.000 euros, que lle dá para afrontar os grandes costes, en este caso, que teñen. Axudan a moitas asociacións, neste caso, pois este ano pasado, pois non quero recordar que creo que foron 3 comunidades de aguas que recibiron esta axuda da Xunta de Galicia, e, bueno, nos estamos agradecidos que a Xunta aposte por estas liñas.